Imos con información deportiva. Baile de xogadores no Boiro. O conxunto de Barraña reforzouse co dianteiro brasileiro Alisson Santos, pero conta coa baixa de David Noia. A terceira federación avanza con sensacións opostas nos equipos da comarca. O Boiro é un dos conxuntos do Barbanza que está a disputar esta competición e, a pesar de despregar un xogo atractivo, non atopa claridade para converter a súa superioridade en gol. A directiva boirense, consciente de que había falta de pólvora no ataque, púxose mans á obra para incorporar un novo xogador, e o club vende a anunciar que o dianteiro brasileiro Alisson Santos, de 31 anos, vestirá as cores do Boiro. O futbolista chega a Barraña cunha ampla experiencia no fútbol nacional e internacional. Pasou polas filas do Oviedo, co que debutou na segunda B, do Numancia ou do Compostela. O brasileiro xogou como dianteiro e tamén de media punta e de extremo, polo que o ataque do Boiro gaña versatilidade, algo que precisa para seguir sumando puntos e para decantar ao seu favor duelos igualados nos que a falta de puntería dos do Barbanza acabou prexudicando o equipo. Alisson desembarca en Barraña, pero tamén hai un xogador que se despide das cores do Boiro. David Noia acaba de abandonar a disciplina branca a petición propia, xa que propuxo a súa saída para buscar máis minutos. O club desesalle os maiores éxitos na súa nova aventura.